Titulares. Entrega do premio do concurso de postais de Sanxi. Os alumnos de 4, 5 anos, primeiro e segundo, acudiron ao Centro Carballo Calero para coñecer o fallo do tribunal. 30 de xaneiro, Día da Paz. Este ano, o Ludi adícalle o día a Martin Luther King. Pequena gran festa a que fixemos entre todos no Salón de Atos. O terceiro ciclo disfrutará unha xornada completa nos museos a Coruña. Os escolares de 4 anos, 5 anos, un ciclo de primaria, acuden ao Carballo Calero para recoñecer o fallo do tribunal no concurso de postais que xa durante 20 anos levo facendo a Asociación de Veciños de Sanxi. No acto agardamos o veredicto disfrutando dunha contacontos e tamén falamos con José Antonio Méndez, da Asociación de Vecinos. Angélica Piñeiro Díaz, Paula Corral Romero. Aplauso. Lara Cebral Rico. Un aplauso. Luis Ferreiro Castro. Con él desde este año 20 años. Se suelen dar 3 premios por categoría, porque además los niños, fundamentalmente estos concursos están hechos para que los niños se relacionen. Es decir, todo este sistema de actividades, que los niños sepan que hay otros colegios, que hay otros niños, que se les da. Bueno, pero es que esto, la pasión que hay aquí no vais a pensar, es tremenda. Un venres 30 celebrouse o Día da Paz. Martin Luther King foi a figura que se lle dedicou este ano. E así comeza a festa, con lectura de alumno de sexto lembrando a figura. O verdadeiro significado do seu credo. Sostemos como verdadeiras evidencias. Pero tamén houbo tempo para a Sinfonía do Novo Mundo interpretada por cuarto. O baile popular procedente da Bretaña, Malro de Guardi, que puxeron sobre os escenarios nenos e nenas a primeiro. Así como unha mostra de mensaxes e murais con un único tema central, a paz. Excursión á Coruña. Os alumnos de quinto e sexto foron hoxe mércores de excursión na cidade veciña. Tratábase dunha xornada onde visitarían os diferentes museos. Más lento, con las gafas. Qué morro. Mira, mira las dos morenas. ¿Las veis? ¡Ay, qué cara tiene, por favor! ¿Cómo abre la boca? Son horrorosos. No viven ahí.
En canto ao tempo, para estes días, agardamos xornadas moi frías, con cotas de neve moi basando rondando os 300 metros. Os xoves, a cota subirá xa un pouco e a xornada dará paso ao vento do norte que nos situará nunha xornada fría pero de transición. O venres, veremos os primeiros claros con posibilidade de algún chubasco. De cara ao fin de semana continúa o frío, así que lembrad de poñer as luvas e o gorriño. Despedimos a xe na escola con un videoclip que fixeron os nenos e nenas de 3 anos, axudados pola súa mestre Elena, sobre o inverno e o frío. Isto é todo por esta semana. Ata a semana que ven. Cando vayas ao parque, eu vou contigo. Hoxe vai moito frío, colle o abrigo, colle o abrigo, colle o abrigo. Cando vayas ao parque, eu vou contigo. As luvas e o gorriño non nos esquezas. Hai que abrigar do frío, mans e cabeza, mans e cabeza, mans e cabeza. As luvas e o gorriño non nos esquezas. De poñer a bufanda debes lembrarte, porque con tanto frío hai que abrigarse, hai que abrigarse, hai que abrigarse. De poñer a bufanda debes lembrarte.